A Memoria Vilagarcía xa ten o seu propio faiado. A Asociación Cultural Faiado da Memoria vén de transformar o vello salón de Pura e Antonio no número 27 da Praza de Ravella no seu centro de operacións. Tenemos más de 500 donantes. Nuestro archivo es fuerte y poderoso, de los más grandes de Galicia en imágenes, y sigue creciendo día tras día. Hoy inauguramos este espacio para poder trabajar mejor, que la gente pueda disfrutar de lo que tenemos. Es un lujo para una asociación poder hacer esto de hoy. Traer o pasado ao presente é o seu ambicioso obxectivo dende que comezaron en 2008 a súa andaina. O respaldo conseguido supera todas as expectativas iniciais. Na inauguración desta nova sé, hoxe contaron coa presenza dun referente, o exxuiz Baltasar Garzón. Tenemos que conseguir que esa dignificación de las víctimas, que nunca perdieron su dignidad, porque quienes la perdieron fueron los que negaron esa situación, sea definitivamente una realidad. Y empezando por aquí, con este local, con este lugar, donde sin lugar a dudas se van a contar mil historias y aprenderán aquellos que no saben qué ha ocurrido, qué está sucediendo y cuál es ese modelo de país que todos queremos. Garzón destacou o papel da sociedade civil nesta loita a prol da memoria histórica e de ferramentas como a Lei da Memoria Histórica, hoxe en día inutilizada pola falta dunha aposta do Goberno central. Para o exxuiz, este movimento é cada vez máis transversal. Esto no es una cuestión de ideologías, es una cuestión de justicia, es una cuestión de dignidad que se ha perdido en este país desde hace mucho tiempo en lo que se refiere a la reivindicación de las víctimas del franquismo. La memoria es presente y sobre todo es futuro, porque es lo que sirve para construir ese futuro. Y si no somos capaces de entender esto, pues vamos mal. Dende o reformado Salón de Pura e Antonio, o Faiado da Memoria de Vilagarcía seguirá recompilando imaxes e fragmentos das historias individuais que dan forma á colectiva, xa que, segundo Baltasar Garzón, iniciativas como estas son o único xeito de construir memoria.